Xa sei que é unha sorpresa, pero non hai erro posible. Estás embarazada de 4 semanas. Papi, falo en serio. Imos ser papás. Prenda. Que? Ti... Non pode ser, enténdese, que fomos facer as probas e... Mira, ti podes ter fillos, pero que eu non podo ter fillos. E ti tes esa teima... Mira, coita, os espermatozoides, non sei por qué, despertaron e funcionou a cousa e un chegou a meta. Estou embarazada, papi, imos ser papás. É difícil tomar unha decisión deste tipo, pero non teñas presa. Ti toma o tempo que precises e cando teñas claro, eu estaría aquí esperando por ti. Que me dis, Pitusa? Queres casar comigo? É que... Este non é sitio para pedir mamán. Vasme dicir que sí. O meu... Para presentar unha denuncia aquí, señorita. Sí, pero ten que agardar vostede a que chegue o señor xuiz. Aí sentadiño e sen molestar, Non preciso de xuiz, señorita. Pois daquela non entendo a que ven vostede. Pois verá, é que eu paseando por diante dunha xoiería e atopei isto. Anselmo. No principio pensaba que o mellor para entregarlo á súa dona sería unha cea romántica con candeas e todo iso, pero que non aguantaba máis, Pitusa. Non sei que dicir. Pois non digas nada. É o máis bonito que ninguén. Porque non había sitio para poñer máis, que senón... Quérote, Pitusa. Estou emocionada, Anselmo. Pois isto é só o principio, Pitusa. Xa verás. Ti crees que vos pode interesar? Muller, eu teño que falalo con papá, claro. Se queres vexo meu Non, con non, non, xa fago eu unha consulta a ver como respira e despois... Dille que queremos aliarnos con Industrias Couto. Sempre é preferible ter un socio da zona por aquelo do coñecemento do terreo, por lidiar cos veciños, en fin, por esas cousas. Non, claro, o coñecemento do terreo é moi importante. Ben, pois, nada, xa teño o teu móvil na memoria e tranquila, podes machar. Se non vos interesa non pasa nada. O club náutico vaise construir con axuda ou sen ela. Temos o poder suficiente para facelo pola nosa conta. Iso sí, quixeramos sabelo canto antes. Non, xa falo con papá e máis con meus asesores e tal, e nada, marcha tranquila, Pensei que marchabas ti. Non, eu quedo, Pois daquela voume. Como quedamos, entón? Como amigos, non, Cristina? Eso sempre, non? Ata logo. Pensei que chupamos o dedo, carai. Boas, Petróleo, que tal? Víctor, miña nai, querida, canto tempo, que tal, meu home? Que tal? Vanche ben os negocios en Canarias, pareces un conselleiro, currás. Non, currás é, pero non é o que pensas ti. É Víctor, é o outro. Que che poño? Pois pome un Ricard, home. Ricard Agavino, que eres un... Teño un licor de velas. Non, casi non tomo nada. Non? Non, moitas graciñas. Encantado, Víctor Currás. Boa, non nos chegaba con currás, ten que haber dous.
Vaya, parece que non era este daqui de Portozás. Parece dalo, pero é mesmo de que é. Non o coñecía, non? E a mí? A mí non me coñece. E non che vou coñecer eu a ti, home. Como non che vou coñecer? Ti eres... Non mo digas. Vaya, ti eres... Ladislao. Ladislao Couto, que tal? Encantado, Ladislao. Igualmente. Todo ben? Sí. Se ves por Evaristo xa sabes que el non está. Sí, home, sí, xa sei que non está. Que mago, home, que... Mira que adoecía con gañas de velo, pero xa me entrei dos seus movimentos migratorios, ben... Ai, ti ves por Pitusa, pillaban. Non, tampouco, non quixera ter problemas de faldas. Espero non atopala siquiera por diante. Pero vexo que o nivel femenino aquí en Portozás sigue sendo... A xulgar pola que me atopei aí no cruce da porta... Categoría, Por Cristina, dis? Non, Cristina non é daqui, canlledera. Ai, non é daqui, Non, ela veu falar comigo aí dun negocio, dun club náutico, pero non... Un negocio dun club náutico. Home, precisamente veño agora da zoa do Encaixe, de Camariñas, con o meu amigo Xosé Luís. E aquelo vai vento en popa, aquelo é... Xa, pero a idea é boa, pero o que non podemos consentir é que veñamos de fora a facer un negocio así aquí, entendes? Home, claro que non, eso temos que facelo a xente de aquí, claro. Claro, non vas confiar no primeiro que ven pola porta e menos cun negocio desa envergadura. Eso está claro que non pode ser. Ladislao, claro, o negocio ti daxe mala espina, entón, non? Home, son moitos cartos, non, entendes? Sí, claro, moitos cartos. É ao mellor algo, un investimento menor? Unha cousa máis doada ás túas capacidades económicas? Ben asesorado, por suposto, e con garantías de alguén que che poda... Que che parecería? Estarías disposto máis... Homes... Dígocho non por nada, dígocho especialmente porque eu teño un par de ideas aí magníficas con informacións, ademais de primeiro... Sí, adiante. Hola. Son Cristina Taboada. Hola. En que podo axudala? Verá, traballo para Taboada SL. Estamos estudiando a viabilidade de Portozás como posible emprazamento para un club náutico. Hai un club náutico? Pois xa houve varias tentativas e ningunha foi adiante. Taboada SL é unha empresa solvente. Podolle dar a información que precise. Non fai falta, de momento. E xa teñen pensado onde construir o club náutico, porque dixo eu que será na beira do mar, non? Os nosos técnicos levan tempo inspeccionando terreos. Polo de agora só necesito información sobre axudas e subvencións do Concello. Pois sobre axudas eu podolle dar toda a información que queira. Pero sobre solares edificables vai ter que ir ao xulgado, sabe? Porque ao ser na beira do mar, pois hai unha legislación especial sobre iso. Non me diga. E logo? Pois lle digo. Porque as construcións marítimas, como é o caso do club náutico, están rexidas pola actual lei de costas que non permite edificar en calquera sitio. Nós xa encontramos o lugar ideal. E Pitusa, a secretaria, estará encantada de darlle unha copia. E senón o propio xuiz, que é encantador. Sei perfectamente como é Carlos. Ai, coñecio. Sí, creo que o coñezo un pouquiño. Moitas gracias. Mire, permíteme unha pregunta. Vostede dirá. Non dixo que sabía onde ian emprazar o club náutico? Poderíame dicir onde é? Teño curiosidade. Sí. No varadoiro de Puntazás. Se hai un varadoiro, é que se pode construir. No varadoiro? Pois vai ser un pouco difícil, Porque é unha herdanza familiar e a dona non ten pensado vender. Xa tivo moitas ofertas. Xa que saca o tema, a propietaria segue sendo unha tal Elena... Elena Souto, exacto. Sí, Elena Souto. Tamén a coñece? Pois sí, tamén a coñezo. Hola, Pitusa. Está Carlos? Pitusa. Perdón, Elena, estabas aí. Sí, Carlos está? Non, tivo que sair. Pitusa, por favor. Hola, Elena. ¿Qué tal? Acábame de decir que sairas. Pues estou aquí. Oi. Hoxe te la secretaria noutro planeta, No, levase toda a mañá. Para min que me ignora. Verdade, Pitusa? Sí. Veña, pasa. Oi, Pitusa, pasache algo? Que... Anselmo pediume para casar. Ai, felicidades. Que bonito. Anselmo ten moi bo gusto. Eu penso que é un bo home. Gracias.
Hai que ver, Ladislao, que fermosas que son as gaivotas, eh? Sí. Este ventiño mareiro que voe aquí para os deportes náuticos, verdad? Entón, Víctor, tives negocio no clube náutico ese? Home, Ladislao, non é que o vexa, é que a velo hai, non? É dicir, esta é unha zoa privilexiada que somos a envexa da Costa da Morte, home. Xa, pero son moitos cartos, é un investimento moi forte, entendes? Pero, se non é indiscreción, Ladislao, entón canto te pediron aí os da empresa? 13 millóns. 13 millóns, claro, é unha inversión grande xa. Claro. E por engadidura é un pésimo número para invertir. Sí. Non, eu creo que unha cantidade menor polas informacións que eu teño. Mira, Ladislao, agora entre nós e en confianza. Vanse fusionar dúas empresas líderes do sector que son Pesca Bella e Expo Pesca. Ai, sí? Coñécelas, non? Sí, claro. Ben, eu teño esta información gracias ao meu sogro. En fin, ao meu futuro sogro, que ainda non... Está contenta porque Anselmo pide un matrimonio. Vaya. Xa sabía eu algo disso, eh? Pois, alegro-me moito pelos dous, porque Anselmo é bo rapaz, e Pitusa, vaya. Eu alegro-me tamén. Mira, ti, esta muller como é? A que estaría agardando para dicirmo? Supoño que cando me dera a invitación. Sei que me invita, claro. Como non che ia invitar, home? Vai, mira ti, Pitusa. Bueno, e ti que tal co do banco? Amaña xa o do crédito? Ai, hoxe non quero falar deso, Carlos. Veña, invítote a comer. Home, eu viña ao mesmo. Pois mira que casualidade. Pero invítote na miña casa. Sí? Sí. Vouche facer unha caldeirada de abadeixo que me deron... Sí. Vas cociñar ti? Sí. Deron unha outra receita. Vamos, é moi sinxela, ten 15 minutos de preparación. E despois unha sesta. Bueno, ou cando menos un pouco de sofá. Que teño traballo pola tarde. Ben, recollo cheo aquí ás 2. Veña, ás 2, pero non tardes, eh? En puntiño, ás 2 estou aquí, eh? Veña, ata logo. Ata logo. Isto non é que tanto que vai afectar ao sector do peixe. O peixe está aí, non se vai mover. Mesmo ven algún que outro pariño biolóxico, non? Sí. Isto vai crear novas tecnoloxías. Por exemplo, a creación dun portal de internet. Anda, un portal de internet. Claro, o portal de... xa te estás enguedellando aí. Saca daí, home, que estas redes bellas... Ves? É a nova tecnoloxía que acarreta. Isto non... É que, mira, isto menos ben, ves este exemplo? Porque este tipo de redes, tamén como o sector pesqueiro todo, que está en crise, isto está obsoleto. Xa. O que ven agora é a rede de redes, a internet. A internet. Pero mira unha cousa, que cifra calculas ti para comezar un investimento? Home, cifra, eu poñería, por exemplo, un teito, pois, como de 5 millóns, sería unha boa cifra. 5 millóns? Sí, 5 millóns, pero ao supoñer para empezar un primeiro negocio. Logo, habría que facer outras pequenas inversións para logo montar o clube náutico que é o que nos interesa, con capital de aquí, eh? Eso lle dixía a Cristina, que o carto ten que ser daqui, da vila local, non de fora. Por suposto, non podemos poñer as accións dun novo negocio en mans foráneas, entendes? Claro, mira unha cousa, Víctor, dame un par de oriñas, se queres, eu fago unha xestión e xa falamos máis en firme, sí? Que pasa, non tes líquido? Precisamente, que teño que tomar unhas pastillas, preciso un auga, pero 2 oriñas, falo co contable e chamoche de contado, vale? Moi ben, ala, ata logo, Ladislao. Que a min o contado tamén me serve, home. Un merdo de gaivotas, me cago na leche. Hola, Pitusa. Está o xuiz? Cristina. Que se está Carlos. Sí, pasa. Cristina. Cada vez que penso que deixáchelo noso para vir a esta vila de tolos é que... Vai, eu tamén me alegro de verte. Ai, perdoa, que teño un día terrible. Non levo nin 3 horas en Portozás e xa estou desexando marchar. Sempre me deu a impresión de que culpabas a toda a vila polo que nos pasou. Que non che extrañe. Todo ia maravillosamente ben ata que che deu por aceptar esta maldita sustitución. Que polo que vexo de sustitución só ten o nome. Xa pareces un deles. Pensei que estaba esquecido. Perdoado, sí. Esquecido, non. Pero, tes razón, non vin aquí para iso. Tiñas un futuro prometedor. Teño o futuro que quero ter, Cristina.
Non todo na vida se reduce a ser o abogado dunha empresa familiar, por moi ben que lle vayan as cousas a esa empresa. Pero a que debemos esta inesperada pero agradable visita? A papá ocorreuse investir nunha rede de club náuticos na Costa da Morte. E para miña desgracia, o lugar elixido como experiencia piloto é a tranquila vila de Portozás. Vaya, polo que vexo a Taboada SL vanlle as cousas vento en popa, non? Só quero botar unha ollada á lei de costas e as excepcións de edificacións anteriores á lei. Supoño que teredes unha copia aquí. Sí, claro, por suposto. Pediríalle a túa secretaria, pero vendo como está, diríxeme a ti. Ti sabías que máis do 80% dos casos que tratamos aquí no xulgado teñen algo que ver coa lei de costas? Sí. Claro, non tendes outra cousa. Mira, tanto é así que cheguei a aprender a lei de memoria. Veña, ti pregunta o que queiras e xa verás, como cando me axudabas na facultade. Veña, pregunta. A ver, en que lugares de Portozás se pode construir a menos de 100 metros da costa? Ben, pois niso Costas é determinante. O único lugar no que se pode construir ou edificar a menos de 100 metros da costa é Puntazás, pero ali xa está o Obradoiro. Bingo! Posúe todas as condicións. Ese lugar é paradisíaco. Xa, pero xa che dixen que ali está o Obradoiro. Os nosos técnicos xa deron a aprobación. O meu traballo consiste en facer as xestións necesarias para a venda ou aluguer do terreno. Por que me está a dar a impresión de que estás facendo disto unha cuestión persoal? Será porque a propietaria é unha tal Elena Souto? Eu o único que dixen é que ali estaba emprazado un varadoiro. Teño entendido que o varadoiro como negocio non é rendible. Equivócome. Hola, Pitusa. Que xa viu que veu de visita? Hola, Cristina. Señor xuiz, tiña que sair un momento, facer un recado. Pois saia, Pitusa. Que rara está. Está namorada. Convídote a comer. No. Convídote eu. Pero en Cormelle, Por que en Cormelle? Non queres que nos vexan xuntos? Ai, Cristina, que cousas tes. Non, que pasa que en Cormelle hai un sitio que xa verás, vai che gustar. Pois eu penso que o mellor é ser o teu propio xefe, sobre todo sendo muller. Pois eu non hai día que pase que non pense en vendelo todo e facer algo máis normal. Non sei, secretaria, taxista... Caixeira do único, non te apetece? Pois seguro que te a cabeza máis descansada que a min. E o cu máis gordo tamén. Que teño co gordo? Non, eu, que paso o día aquí sentada. Eu sei que pasei a vida sentada, esperando, non sei o qué. E cando por fin me ven o sol pola porta, produces un eclipse. Esos son os misterios da vida, Pitusa. Os eclipses son sinais, traen sorte e son preciosos. Eu non creo que teñas ti problema en saber cal é o astro que se interpón. Queredes deixar de falar en clave? Eu aquí estou me perdendo algo. Anselmo pediu-me matrimonio. Enhoraboa, Pitusa. A xustiza é que saben que a medicina. Os fillos, ambos a ir forenses. Alto aí, eu ainda non dixen que sí. Oi, pois esta mañán parecías ben feliz, Feliz non sei... Estaba contenta. Ninguén me pediu tan ben, tan delicadamente. Non sei por que tomades os homes tan en serio. Ao final sempre acaban pensando que non podemos vivir sen eles. Ana, tens que ser algo máis positiva, muller. E dixo eu que para algo tamén han de servir algos homes, non? A maioría nin para eso. En fin, eu teño que marchar. Por certo, Elena, estivo no xulgado Cristina Taboada. Xa non era a moza de Carlos? Era. E logo, que quería? Home, son cosas de traballo. Xa. Ben. Papá, quería che pedir un favor moi importante. Non. Pero se ainda non sabes o que é. Non necesito que mo dijas. Sempre que recorres a min é para pedirme cartos. Eso non é verdade, Cantas veces non recorro a ti por... Eu que sei, por cariño tamén. Perdoa se che ofendín, queridísimo fillo, que é o que necesitas. Faltache algo nesta vida, Pero xe ten sorte que estou de boas. Canto queres?
3.000? Non. 4? Non, 5. 5.000, toma, cala a boca. 5 millóns, papá. Necesito 5 millóns. Xa sei que é moito, pero confía en min, é un negocio moi importante. Eu non ando tirando os cartos, nin aposto. Ti bebiches, Papá, eu non bebo, non. Fala comigo como un home, por unha vez, non. É un negocio importante que teño entre mans, confía. Confiar é buen tío. Papá, é un negocio, é tecnoloxía avanzada, non che podo explicar. Aire. Papá, teño información privilexiada dun amigo de dúas empresas que se van fusionar nun portal de internet, Digital Standing, chámase. Portal. O que fai falta é facer edificios como a teu pai. Mira, perdón que cho diga, pero ás veces pares máis paleto que atarás ido, papá. Eu teño un título, Porque cho paguei eu, pero non para aprender parvadas. Pero non é unha parvada, papá. É un primeiro paso para un proxecto aínda máis importante, que sería a construción do Club Náutico aquí en Porto Sás. Un club náutico en Porto Sás? Isto é unha vila de traballadores, non de millonarios. Pero precisamente, papá, por que non veñen? Por que non teñen onde amarrar? Ponlle un pantalán e virán yates. Pensa nas posibilidades que ten, ou que vai supor para a vila a construción de restaurantes, de cafeterías, de butís, de circuitos turísticos... Para o carro. E vas facer todo eso con 5 millóns? Non, home, non. Os 5 millóns son un primeiro paso. O que é unha UTE, unha Unión Temporal de Empresas, logo virá o resto. Non te metas a empresario e deixa eso pros que entendemos do tema. Xa, iso quere dicir que non nos deixas, non? Claro. Non hai de que, muller. Así xa está. Xa ten a vacina do meningococo, Unha preocupación menos. Claro, que xa non é como de antes, Non, agora a todos os nenos que nacen xa se lles pon, pero aínda quedan moitos por aí menores de 6 anos en vacinar. Así que se ten algunha amiga que este neste caso, mándema por aquí. Moi ben. A que non doeu nada? Moi ben. Perdón, non sabía que estabas ocupado. Non, xa rematamos. Pasa. Veña, campeón. Así me gusta. Adeus, Anselmo. Gracias. Ben, pois imos contigo. Vaite deitando na cama e desabotou a camisa. Que che pasa, Anselmo? Estás ben? Era unha broma, muller. A que debo esta visita? Temos que falar. Deja? Home! Evaristo! És ti? Ajá, estou aquí comendo xamón. Como? Que só botaches 20 pesos, ti tamén? Ajá. Eu a ti non che podo chamar, neno, Sí, escuito. Que che venda o pendello. E o prado do... Estás seguro? Non, eso é a cousa túa, neno. Eso... Ajá. Falaches con Linus. Vale, eu se queres fagoche xestións e meto os cartos no banco e cando veña... Vale. Bo. Quere curras? Si, muller, si, pero só bota 20 pesos e córtase. Los cosas que como sempre. Igual. E que te los lleva aí polas Canarias, lo? Non me dixo... Quere que lle venda o pendillo e o prado do pretil. Encargouche a ti que lle buscaras comprador. Non me dixas máis. Non, comprador xa falou con Lino de Amoroso, pero é unha máis que teño que facer as xestións e o da propiedade e ingresarlle os cartos, non sabes? Pois eso é fácil, non creo que teñas problemas, Outra, non? Ti tamén, ti como a papá. Por que non vas mirar como está a comida, sí? Un día ides levar unha sorpresa comigo, Contigo levamos sorpresas todos os días. E tranquilo, que da comida xa estou pendente. Entón, se lle vai tan ben... Igual non quere volver máis, non? Se lle ocorra, Hai yo preguntar cando chame, é como se xa verdade que hai unha comisión que queda baneando, mira. La dispensa un pouco. Non ves que se lle vai tan ben, seguramente que irá ter un abogado particular? Claro, non se me ocorre. Eu son abogado, Pois claro que és abogado. Ti falle ben as xestións, que vexa que pode confiar en ti. Claro, visto así...
É o de home de confianza ali de Currás, en Canarias, el de empresario ali. Ali os coches son baratos, Non, Pablo, é que non o vexo, non vexo a Evaristo nin de empresario, nin montado no dólar. É unha máis que o vexo coa raspeta e nos percebes, entendes? A ti non? Eu tamén, é verdade. Moi claro. Encántame Portozás. Cada día que pasa doume máis de conta de que xa non podería vivir en ningún outro sitio. Que non diría vendoche o primeiro día? Sí, é un lugar moi especial. Imprevisible e duro como o mar, pero ao mesmo tempo nobre e, sobre todo, fermoso. Ninguén daqui sabería dicir con mellores palabras. Sabías que tes dotes para a poesía? Non abonda con expresalo, hai que sentilo. E iso é algo que vos facedes moi ben. Sí, pero saber expresarse é tan importante. Non sei, ti pareces ter a palabra xeitada para cada momento. E hai outros que nin palabra, nin momento, nin nada. Pois, non levas posto anel. Sei que che apreta. Ou é que estás esperando a que a nosa relación se santifique? Non podo aceptar o teu regalo. Pitusa, eu xa sei que ás veces son un pouco precipitado, pero é que son así, espontáneo. Non é eso. É o mellor detalle que ninguén tivo nunca comigo, pero... Entón non entendo. Verás, ti é o mellor que me pasou en moito tempo. Pero antes que ti houve outra persoa Que aínda anda polo medio. Ai, non o sei. Por iso non podo aceptar casar contigo. Comprende que non estaría sendo xusta. Ti sempre coa xustiza, Pitusa. Teño que aclarar as miñas ideas antes de tomar unha decisión. Eu creo que lle das demasiadas voltas ás cousas. Torturaste demasiado. Dame un pouco de tempo. Non quero ter que arrepentirme dunha decisión prematura. Mientras tanto, quero que gardes isto. Non, de ninguna maneira. O anel é teu. É unha mostra do que eu sinto por ti. E iso non vai cambiar paso que pase. Gardo. Non sei que dicir, Anselmo. Pois non digas nada. É tan bonito. Ai, a vida dá moitas voltas, quen sabe? Non sei a onde chegaremos, pero en calquera caso, eu estaría aquí, esperando por ti. Por se me necesitas. Non pode estar mellor, O tellado que me dis, isto se ve que é tella do país, Isto aguanta o que... Isto... E as vigetas, que ata teñen furados para que respire a madeira. Isto é maxestoso, Lino? Sí, moi bonito. Xa o vin 1000 veces. Agora, quero ver os papéis de propiedade. Vale, Lino, pero estamos falando dun negocio, non? Estamos falando dunha cousa importante. Isto é un pendello de alto standing, Isto, por que? Por nada, por 12 millóns de pesetas de nada. 5. Por 10 millóns, Lino, por... 5. 8 millóns é un regalo, Lino? 5. Vale, 5, pero conste que non tes nin idea do que é unha negociación, Queres darme os papéis dunha vez? Home, sí. Mira, ti, onde vai jardar os papéis este carallo? Jardín o seu aí, home, que Evaristo tiña os debaixo do colchón. Aí tes. Mira, traes os cartos. Sí. Aquí está. Podes contarlo si queres. En metálico, non? En billetes. Mas non será diñeiro negro este, non, Lino? Ti. Eu non ando con ese tipo de negocios. Pensas que son un currás? Con Evaristo tampouco te metas, que é amigo meu. Está todo ben, En canto escrituramos a cousa? Non sei. 250.000. Vis, como non tens nin idea? 250.000 veche facenda e meteche un pau que che afunde, Que menos que 2 millóns, non? Medio millón. Picapreitos do carallo. Está ben. Que home, arredemos. Toma. Veña. Asina aí é asunto. Pousa aí. Non apertes, Lino. Acaba xa. É por Evaristo, que senón...
Ois, a cara que puxo o camareiro cando lle dixen que era o xuiz de Portozás. Quédame coa cara que puxo cando tirache a segunda copa de viño. Esa tamén foi boa. Mira, se non lle digo que son o xuiz de Portozás, a factura había de ser de escala, non? Algo ten que valer ser a autoridade en xustiza, non? É logo. Por unha vez teño que estarlles agradecido aos furtivos de Cormello. Débolles unha comida. Carlos, es terrible. Xa non me lembraba do simpático que podes chegar a ser. So simpático, Boneca. Carlos, para xa. Ten razón. Temos que entrar no despacho, que Pitusa está a chegar xa. Pero tamén traballa pola tarde? Pitusa traballa sempre. Nunca vin secretaria da maneira. Que de praceres que hai por aí para pasalo ben. Pitusa tamén nos pasa ben, o seu xeito. Pero, Ladislao, como lle quitar o cromo ao pasteliño? Rematou a promoción. Onde día que dice de todo ese non suitable forchida de promoción. Agora que lle dixo a ese mosiño, que faltanlle 10 para rematar a colección. Faceuche algo, Pitusa? Non, sí. Ladislao, teño que falar contigo. Que che quero pedir un favor. Vale. Mira, é que teño que falar urgentemente con Gorrás, Quero que me digas como podo contactar con él. Estás de sorte, porque mañá mesmo quedou de me chamar o petróleo para dicir cando lle tiña que ingresar os cartos e se queres, ves ali e falas con él ou díjolle algo ou... E logo, que cartos lle tes que ingresar? Non lle dixas a ninguén, pero encargoume que lle vendese o pendello máis loprado do pretil. Estás seguro? Pero se o pendello é a cousa que máis aprecia Baristo. Xa, tan seguro como que teño aquí os cartos, veño de cobralos. Mira, eu sei que és un bo amigo seu. Eu necesito que me diga a verdade. Ti estás seguro de que a Currás lle van ben as cousas en Canarias? A Currás? En Canarias está facendo cartos como a area, Eu non sei a que se dedica, pero gaña un mundo de cartos. Non será nada ilegal. Muller, xa sabes como é Baristo, el algunha meterá, pero ali persegues como os daqui non hai. E a diáspora cambia moito a xente, Pitusa? E Baristo, así como ves, non é tan parvo como parece, Ti vai tranquila. Tranquilo, xa sabes como morriu, non? Sí. Ai, entón, isto só quero dicir unha cousa. Que non ten pensado volver a Portozás. Que abandona todo o que o ataba aquí. Muller, tampouco te poñas tan tráxica, non? Xa está. Non quero falar con él. E se che pregunta por min, dille que hai días que non sabes nada de min, oístes? Te acordarás tamén? Muller, si, pasa que eu non lle vou dicir con esa cousa túa, Mira, se non hai cromos, polo menos un póster dasmo, non? Pero non coñecías tan ben a lei de costas? Estásme defraudando, Carlos. Non sexas impaciente. Ten que haber outro emprazamento para un club náutico. Ois, e que tal no Peirao? Chamádeslle Peirao a calquera cousa. Normalmente os clubs náuticos están nos portos, non? E deixao xa, Carlos. Xa che dixen que o Varadoiro é o lugar perfecto. Non busquemos máis. A idea da constructora é acondicionar a zona para facer unha área recreativa. Xa, é estragar a paisaxe, non? Ai, como se nota a vida ao aire libre. Agora preocúpaste pola estética da paisaxe. Tranquilo, non imos causar ninguna desfeita ecolóxica. Mira, Cristina, ese Varadoiro levantou o pai de Elena coas súas propias mans. E ela quere sacalo adiante como sexa. É unha muller moi decidida. Eu tamén o son. Fareille unha oferta que non poderá rexeitar. Cristina. Carlos, só estou falando de cartos. Por iso. Porque sei canto che gustan. Pero, Cristina, tens que saber que non todo neste mundo se pode marcar. Nunca oiches falar de valores humanos. O doutro interese que non sexa o puramente económico. Canto te preocupas por esa tal Heleniña? Estás saindo con ela? Cristina. Sí, estás. Véxocho nos ollos. Somos vos amigos. Non te preocupabas tanto por min. Estás te portando como unha nena, Cristina. Non poderíamos cambiar de tema. Ainda non me dixeches nada de ti. Aparte dos negocios, que se sei que che van moi ben, como che vai a vida? Se me preguntas polas miñas relacións, direiche que non quero saber nada de homes nunha boa temporada. Tanto mal che fixe.
fixeches. Pero xa pasou. Son cousas que ocorren. Cristina, quero que saibas que nunca me arrepentirei do tempo que pasei contigo. Dilo en serio. Pasamos bons momentos, verdade? Pitusa. Carlos. Elena. Hai alguén? Mira que ben. Así podo falar con ela. Non, por favor. Ti queda aquí e non montes ningún barullo, por favor. Non vais facer ninguna parvada, Cristina. Elena, non contaba contigo a estas horas. Nin a estas nin a ningunha, supoño. Oi, a caldeirada de abadexo riquísima, De maravilla. Oi, Elena, esquecino. Non sei que dicir, de verdade, De verdade que... Fóiseme da cabeza, non sei... Notoche tenso, Eu? Non, muller, que... Veña, imos fora, verás que non estou nada tenso. Xa verás o tensa que estuve. Vas tardar moito en volver? Cristina, estabas aí dentro. Hola, Elena. Hola, Cristina. Carlos, que é isto? Precisamente quería falar contigo. Temos un asunto que tratar sobre o teu varadoiro. Pois xa sabes onde estou. Tranquila. Non estábamos facendo nada. O teu xuiz é moi fiel. Cando estaba comigo tamén non era. Cristina. Gracias pola información. Encantada. A ver como convenzo eu agora a esta para que me venda o varadoiro. Ainda que sería peor estar no teu pescozo. É que, sabes que pasa, home? Que por un intre tiven a dúbida se ficáramos ás 9... Non, te dixeches ás 9:30. Ai, sí, pois ainda son as 8:30. Se queres vou dar unha camiñeiriña por aí e fago tempo, se estás ocupado. Non, pasa que pasa. Sí. Queres tomar algo? Pois mira, sí, un whisky seco, se pode ser. Whisky non pode ser porque papá ten fechado por cousa de tía Rosa que ven limpar e non... Auga tónica, sí? Non quero nada, estou ben. Queres un pito? Non, eu non fumo, sente así. Eu tampouco vou fumar, entón. Ai, a miña irmán Paula, que deixa todo por aí. Sí, funciona. É que falei con... Vaya, cos meus asesores e dixéronme que claro que para investir se cadra non é bo momento. Eu dispoño dun capitaliño, home, teño aí uns millóns, pero claro, tamén teño outros investimentos e a máis é dun cliente, é dun amigo, en realidad. Pero de canto disposte? En liquidez? Sí, son 5 millóns, son ademais... Home, pois esa é unha cantidade perfecta, porque a máis ten en conta que a fusión prodúcese pasado mañán e estamos falando dun negocio moi urxente, o sea, non... Xa, claro, pero é que son, a ti podes dicir, son de Baristo, son do teu curmán, entendes? 5 millóns de Baristo, pero de onde os sacou, non? Vendinlle o pendello máis unhas leiras, pero teño que ingresarlle todo no banco para cando veña el de Canarias, non? Pero pareceme perfecto, Ladislao, porque canto non teño correteado de rapaz polas terras e polo pendello, entón, sangue da miña sangue, diñeiro do meu diñeiro, eu creo que... Claro, pero entende, Víctor, eu sin unhas garantías non podo tocar... Non, Ladislao, vamos a ver, as garantías é que eu poño a man no fogo, por ti e máis por el, por algo é meu curmán tamén, Xa, claro, pero dame reparo, entendes? Eu se me deses dame un tempiño. Pero non seas, Ladislao, nos negocios, ti sabes, se non o sabes, explico eu, que é importante o que non chora non mama. E isto temos de plaza até pasado mañán, hai que estar nos albores do portal cando se abre, senón ou eu non é. Eu só vexo un sí, Ladislao. Dame un tempiño. Non, toma todo o tempiño que queiras. Reláxate, que non pasa nada, menos. Mira, moi bonita a vosa casa, moi... De Corineo, gustache, sí. Sí, pois tes moi bo gusto, sí. O tresiño que é retapizado. Non xera así, xa o mercamos así. Será así? E mira que a cerámica de buño e todo tamén aí, que ben fica. Señor xuiz, tiña que falar con vostede.
Pitusa, pois precisamente eu tamén tiña que falar con vostede. Mire, hai que enviar un fax e remitir estes expedientes á Facenda antes da tarde. Deixo o traballo. Tampouco é para poñerse así, Pitusa. Se tal, mando o fax. Marcho de Porto Sás. Deixareino todo amañado para que lle manden unha interina e non teña que paralizar o xulgado. Vostede é unha muller de decisións drásticas, pero esta recoñezo que as supera todas, eh? Que pasa? Non faga preguntas, señor xuiz. Eu tampouco as fago. Vostede sempre dixo que a única maneira de resolver os problemas é enfrontarse a eles. Fuxir nunca é unha solución. Non sei. Estou nun mar de dúbidas. Non o medite máis, Pitusa. Porque pode ser que se tarda moito cando volva non haxa ninguén agardando por vostede. Ten razón. Por unha vez ten razón. Estou seguro que a decisión que tome ha de ser axeitada. Gracias. Non, gracias a vostede, Pitusa. Por qué? Pois, por confiarme as súas cousas. Iso demostra que vostede máis eu somos algo máis que un xuiz e unha secretaria, non? Señor xuiz, que lle está pasando pola cabeza? Elena, hola, son eu, Carlos. Ainda estás enfadada? Agora non che podo atender. Estou nunha reunión. Ben, quedamos para asear ás 9. Non, xa mo contarás despois polo miúdo. Adeus. Vexo que podes atender varios negocios ao mesmo tempo. Iso di moito de ti. O segredo está en non meterse no terreo dos demais. Sigamos con oso. A oferta que che fago é a mellor que che fixeron nunca. Sei perfectamente que o Varadoiro pasa por un momento, digamos, que non é moi bollante. Hola? Sí, perfectamente. Non podo. Eu tamén estou nunha reunión. Que fixen unha lista dos posibles lugares edificables na costa e hai máis dos que pensaba. Sí. María, que é a xente de desenvolvemento local do Concello, di que depende do tipo de construción e máis do tipo de explotación. Ben, pois diti unha hora e quedamos. Non, ás 9 non vou poder. Vale. Vale, se non tes outro momento, vale, pero falamos moi rapidiño, que vou levar algo de presa. Vale, moi ben. Veña, ata logo, Cristina, ata logo. Anselmo, que fas ti aquí? Como é iso de que marchas? Non é momento de falar deso. Como que non é momento? Claro que é momento, Pitusa. É o mellor que podo facer. Iso axudarame a aclarar as cousas. Non entendo que poida axudar en nada a andar escapando pola porta de atrás. Eu non estou escapando. Claro que estás... O único que fago é marchar unha temporada. Pero estás escapando, Pitusa, estás escapando de min, de currarse, de todo aquilo que cho lembra. Anselmo, eu non che quero facer dano. Para iso xa é moi tarde. Pitusa, o único que che pido é que te enfrontes aos teus sentimentos. Non podemos seguir así. Tes que tomar unha determinación. Nunca che pedín que te precipitaras, pero isto non pode seguir así. Teño que sabelo. Seino. Pois se o sabes, dimo. Anselmo, digo que sei canto sofres. Pitusa, eu quero-te. Pero xa non sei que podo facer para demostrarcho. Non sei, que vaya, non tomas nada, non aquelas que tes. Non, que viña porque teño un problema, Petróleo. Problema? Pois o... Miña nai dicía que os problemas había que collelos polos cornos e... Xa, por suposto. Home, que
problema bo, malo, jarabe... A ti vai che parecer unha parvada. Non, a ver. Que quedei con Elena para ir cear e... O caso é que tamén quedei con outra xente e claro, non podo estar en dous sitios á vez e casi preferiría non estar en ningún. Non terás un cuarto libre por aí? Teño todos libres, claro, que o aquel de dividirse sempre é complicado. E unha vez en Brasil tamén tiña dúas rapazas, unha guapa e outra guapísima. E a guapísima era a sobrinha de Pelé. Perdón, Petróleo, dasme a chave. Xa, pero que? Vas dormir lo xa ou que? Que tiven un día moi duro e casi... Pero, queres unha tila, un... Non. E quen é a outra? Quen é a outra, a outra xente? Non fagas preguntas, xa cho contarei, que agora prefiro ir retirarme. Estás ben? Sí. Queres unha revista? No, das de Lindiña, que as lees e quedas a dormir, dis. Non. Oiches que eu... Non, vou dormir perfectamente. Moitas gracias, Petróleo. Desculpa ti, Pois, esa tal Cristina deu onte no despacho e dixo que te coñecía. E non me a coñecer. Era a moza de Carlos cando chegou a Portosás. Sí? Claro, por iso coñecía tamén a Carlos. Seguro que o coñece moito mellor que a mí. Por? Ai, cousas miñas. E sabe o que me propuxo? Comprar o Varadoiro para convertelo nun club náutico. E a verdade é que a oferta non é mala. Xa. E ti tes medo que ela faga todo isto por vinganza, non? Ou por recuperar a Carlos. É que non sei que pensar, María. Pero, el que che di? Esa é outra. Desde que chegou Cristina a Portosás, Carlos non é o mesmo. Fíxate, onte quedei con el 2 veces. 2, E non apareció ninguna. Arrega. Esta noite non dormiu na casa. Para min que está con esa. Ai, pois iso ben chei pola porta. As chaves do cuarto. E ben soa. Estaba falando con outro. Que tal dormiu? De maravilla. Esa cama é tan grande. Gracias. Quere, non sei, almorzar, un café con leite, calquera cousa? Non. Moi ben. Ou mellor si, un café con leite, por favor. Ok. Bos días, que tal? Hola. Que? Consultache a proposta coa almofada? Non, eu tamén dormín de maravilla. Xa, enhoraboa. Queres dicir que non acepta a oferta? Pode que sí, ou pode que non. Mirad, ao mellor estades mellor tranquilas. Eu estou tranquila. Eu tamén estou moi tranquila. Que te parece se imos ao Varadoiro e ali sobre o terreo falamos de negocios? Agora? Sí. Canto antes mellor, non? Deixe o café. Ok. Sabes algo de Carlos? Home, eso mesmo che ia preguntar eu. Tampouco acudiu a túa cita? Así que nos deu plantón as dúas. Cristina, isto está se poñendo moi interesante. Veña, imos. Pois nada, se non molesto, quedo. Marilyn, non molestas, ya non molestas. Toma outro café. Nada. Vía libre. Menos mal, que non marchaban máis. Que che debo polo cuarto máis por non facer preguntas? Coche cobrar por non facer preguntas. 3.000. Hasta logo, María. Adeus. É para min. O móvil, che? Xa sabes como é. Que, Evaristo, que? Teño móvil, Si, xa sei que tamén o petróleo é caro e máis levo unha hora aquí esperando. Si, xa está vendido. Home, el regateou, pero son...
Sí, home, os cartos están ben. Non lle fajas caso. Vai dai, sí. É petróleo, non lle fajas caso ti. Si, home, si, os cartos están en boas mans. Ai, mira unha cousa. Vas quedar vivir aí, ou? Ajá, de momento sí. Ois, é da miña comisión... Na. Vai... Coljo. Vai dai ti. Parece que o mar anda un pouco revolto. E logo, non é sempre así. Será, para os que non miran moito para el. Pois andará logo, se ti o dis. A ver, Melgacho, non sei a que esperas. Levo unha hora aquí. Esperar para qué? Para facer o que faz con todo o mundo, xa sabes. Non sei. Pois aconsellalos e dicirlle o que teñen que facer. Eu nunca tal fago. E logo toda a xente que ven aquí falar contigo, que? Ou inventan todo? Pois inventarán. Está claro que un non pode esperar a axuda de ninguén. A ver, fala. Pois o caso é que hai unha persoa que me pediu para casar. El quereche. Sí, claro que sí. O problema non é ese. O problema é que hai outra persoa que non está aquí, que chegará a estar esfólogo. E ti a ese queresche. Como lle vou querer a este desastre de home que nin ten palabra, nin siquiera sabe dicir o que sente por unha vez. Eso non está nada ben. Como vai estar ben deixarme así, sen saber o que hai de facer, nin saber o que vai pasar con noso? Entón ti quereslle sós dous. Pitusa, vas ter que facer algo. Pois tes razón. Terei que decidir eu. Facer o que o corazón me manda e... sin me importar o que os demais esperen de min. Gracias, Melgacho. Os teus consellos foronme moi útiles. Ves como tiña eu razón? Pero se ainda non che dei consello ningún. Levo todo o día dándolle voltas á cabeza e a única solución vai ser o vender o Obradoiro, Adrián. Non te rendas, Elena. Aguanta un pouco máis. Xa verás como veñen tempos mellores. Ti estar moi seguro, pero eu non penso así. Mira, cada día temos menos traballo, non? E cando imos ter unha oferta como esta, Adrián? É o mesmiño que pensabas cando Ramón Couto andaba detrás do Obradoiro. Pero que terá que ver, home? A oferta de Couto comparada con esta era unha insignificancia. Mira, o único que me contén é pensar que meu pai botou aquí toda a súa vida, que se non fora por iso. Vaya, se o tiña eu vendido. Haberá que convocar unha reunión urxente. Pareceme ben. Reúne os rapaces. Víctor, perdoa, neno, que non puiden vir antes, Home, Ladislao, tiñasme un poquinho preocupado. Non tanto por a túa falta de puntualidade, senón porque este negocio é ou non é. Teño aí uns amigos nun yate que se van para Bayona e ou saímos agora ou non pode ser. Perdoa, é que xusto cando viña chamou Evaristo e estive falando con ele, non... Evaristo, cal, o meu curmán? Malditas corredoiras. Case bato con ese coche. É teu? Vaya, é o coche perfecto para manexarse por aquí. Desculpade. Oi, ti cando queres unha cousa non te das por vencida, Vaya, pois se queres unha resposta ainda vas ter que esperar un anaco. Non veño por respostas, senón dalas. De volta a Coruña, estiven pensando nisto do Obradoiro e no que ti me dixeras. É certo. Estaba tan doída que non tratei o negocio con exectividade. Que queres dicir? Galicia ten centos de kilómetros de costa. Seguro que atopamos un sitio tan bo como este para facer o club náutico. Así que xa non queres comprar o Obradoiro. Vaya. Pois, por un lado, dame pena, pero por outro, acabasme de quitar un peso de enriba. Gracias. Non tes por que dar máis. Fixen o que tiña que facer.
Os negocios son así. Vaya, Cristina, podoche facer unha pregunta? Adiante. Mira, que non quixera meterme onde non me chaman, non? Elena, eu só vin a Porto Zas por negocios. O que pasou no xulgado foi un malentendido e aproveitei para facer sufrir un pouquiño a Carlos. Sinto se che fixen dano en algún momento. Non. Estaba pensando de muller a muller, Ao mellor podíasme facer un favor. Pois veña, tes aí o diñeiro? Teño, pero... É que... Volvo ter dúbidas, sabes, Víctor? Home, por favor, Ladislao, a dúbida ofende, home. É o meu mellor amigo, tens que entendelo. Eu non sei se está ben facer isto sen seño consultar. É que me estás poñendo... Vamos a ver, Ladislao, miramos ollos, home. Ti crees que eu vou poñer en perigo o diñeiro do meu crumanda e alma? Non, xa sei que non, pero... Pois entón, queres que che explique outra vez o proceso? Non, xa sei o que é a fusión de Espovella e Pescanosa, non é un portal de internet, son información privilexiada. Novas tecnoloxías, exacto, eso funciona, home. Xa... Entón? Que sei. Mira, Ladislao, sabes o que che digo? Que a min, en Madrid, por esta información, pagábame unha burrada, na Bolsa de Madrid. Xa. E se non estás seguro? É máis, estou desconfiando eu de que ti teñas o diñeiro ou non. No, Víctor, iso non é o diñeiro teño aquí, mira. Teño aquí, É igual, aunque o teñas, non che topo seguro a ti. Entón non busco outros inversores e xa está. Eu non quero andar contra palladas, Non, Víctor, Que non cho quero, de verdad que non. Víctor, de verdade que non. Víctor, por favor, colle os cartos, faime ese favor. Colle os cartos. Está ben, collochos porque sei que fiquen en boas mans, que senón non chos collí. De acordo? Non tiña outra cosa, envolvino así un pouco tamén por conta, o se quer está todo, No, que me fío, fío. De todos os xeitos, terás que ir mellorando un pouquiño as cousas da imaxe, Un empresario xoven e emerxente como ti. Home, un maletinciño que chei de regalar eu, eso conta con él, Vale. Ben, pois, mira, isto mañán chega a Vigo a primeira hora e nunha semana temoslo doblado ou triplicado. Beneficio para nós e tamén para o povo, Que hai que convencelos de que hai que ir reciclando a flota hacia o mundo náutico. Os mariñeiros xa sabes como son. Son xente noblota, pero reacios ao evolucionismo dos tempos, Así que, veña. Eu vou indo a xiña. Socio, un placer. Igualmente. Teñoche moita confianza, máis da que puxeches ti a mí, Gracias, Víctor. Así que dei caloguiño e ata máis ver. Vale. Veña. Boa viaxe, Víctor. Nando, xa me contarás, É falso de todo, porque que me ia dicir a min que vos dous sodes irmáns? Papá, dalle con papá. Home, aí... Home, lindiña, claro. Home, pasamos toda a mañá mirando para os soldados... Ai, había moita xente no único. O único que dixo é que Currás e o tipo ese parecense moito. Oi, non será Evaristo disfrazado de Antruido? Aseguro que non. Claro que non, Paco. Ben, se ve que Víctor é un home de negocios, un home de mundo, alguén coas cousas claras. É un chocolate espeso. Home, dicía o papá. Sí, pero do chocolate dixía por ti, o das cousas claras por min. Boas tardes. Hola. Viu alguén a este individuo nos últimos días? Chámase Víctor Currás. Pero se Víctor, o primo de Currás? Ai, aquí ainda se parece máis a Evaristo, Pois, vaya, anda pola vila, sí, onte mesmo estivo aquí, se non é moito preguntar, fixo algún mal, ou? Non, o malo é o que non fixo. Ia casar e marchou cos cartos todos da boda. Denunciou no sogro. Vaya, o que ia ser o sogro. Pero el para que querería os cartos é un home que os negocios vanlle estupendamente. Se dá cun incauto negocio feito. A súa moza dixéralle que era experto en ordenadores. En portais. Non son moi experto en redes, pero... Sabe se deu con moitos incautos, ou? Non, por sorte non. Non hai tantos parvos por aí que crean nese desaprensivo. Home, non, claro, non.
xa me tiñan aquel de fantocho farsante ese, che, se non curras... O seu centro de operacións está en Baiona, pero sabemos que ten familia por esta zona. Se vostedes saben algo, pois... Ai, pregúntelle a ese que ten aí. É moi amigiño dele, eh? Quen? Eu non lle faja caso, eu amigo dele. Ese cando bebe non sabe o que di. Aínda que o máis probable é que xa estea moi lonxe daqui. Se o ven ou saben algo del, pois non dubiden en chamarme. Aquí está o meu teléfono. Se cadra está lonxe, entón. Sí, é moi probable. Non creo que fixera moito negocio aquí, e menos con esa parvada do portal. Ben, se o volven ver, fagamos saber. Seguro. Moitas gracias. Miña na... Pois eu é que, mira, fui chegar o tipo, e xa cando me pediu o Ricard, xe dixen eu, fantoche. Sendo currás, malo, xa se sabe. Ves como non era Evaristo? Ladislao, encontraste ben? Estás cariña de mexo. Debe ser un baixón de tensión. Celso pajo cho mañán, eso sí. Xa. Has de ter a tensión ti a mínima máis alta que a baixa, non sabes? É hipocondríaco. É lá, como aos hipopótamos. Que? Vas ver se o capturas, eh? Sí. Hola, Elena, que tal? Que noite? Sí, a de onte. Non, é que tiven que sair. Sí, esas horas, sabes? Sí, non, por un levantamento. De cadáver, muller, de que vai ser? Sí. Oxe, para comer? Sí, veña. As dúas? Veña, perfecto, moi ben. Veña, de acordo. Veña, hasta logo. Hasta logo, Elena, un bico. Veña, chao. Sí. Cristina, pero ti non marcharas. Non, que pensei que marcharas... Non, muller, non te estou votando, non é iso. Non, é que pensei que marcharas para Coruña. Non, pois oícho dicir, no bar. Non, que yo oín dicir a alguén no bar, hoxe, cando fun tomar café. Hoxe para comer? Non podo, é imposible. Veña, muller, non te poñas así, non... Vale. Veña, pois... Non, as dúas imposible, non. Non, máis tarde, sí. Ás 4, por exemplo, veiche ben? Ás 4. Veña, vale. Moi ben. Por aquí. Moi ben. Veña. Ata logo, Cristina, ata logo. Que contento estás. Pero non acabamos de falar. Si, é que non podo xantar hoxe contigo e viña a ver se podíamos vernos despois ás 4, que teño unha reunión. Non, ás 4 non. Ás 4 non, é imposible, É logo que pasa ás 4. Que teño cousas que facer, teño... Si, outro levantamento, non? Non será que quedaches con Cristina? Non. Pois eu xuraría que tiñamos unha cita a esa hora. Elena, podo explicarche aquí. Con máis mentiras, supoño. Non. Desta vez direiche a verdade. Mira, entre Cristina e eu... Xa non hai nada. Xa yo expliquei a Elena. Ben, deixos. Voume para Coruña. Adeus, Carlos. Adeus, Cristina. Mira, debo chunga, Cando vai a Coruña vou ir visitar. Espérate. Ata prontín. E coida dela. Mereceo. E daquela o do club e o do Varadoiro, todo iso xa... Tía, calar, Hoxe as preguntas fago a seu. Mira, eso puede ser malo, pero non sempre. Eso é malo como a carne de pescozo, dixo cho eu. Ai, sabe todo. Que, Ladislao? Non houve sorte que a captura, claro. Mira, ti que falabas con Víctor que sabe do negocio ese que estaba tramando.
Non sei, algo sei, pero non... Isto foi capaz de meter cartos no do portal de Belén. Deixademe en paz, É que Ladislao non é parvo, sabe recoñecer os vos negocios, Sí, os bons e os malos tamén. Calquera lle fía este un peso. ¿Diga? Sí, ¿qué tal? Sí, ¿está aquí? Sí, un momentico. Ladislao, un amigo. Que é Víctor? ¿Currás? Dille que non estou, que non está. Esto non se lle fai un amigo. Ladislao. Dille, por favor. É unha conferencia. Canarias. Veña, fora de aí, veña. Fora de aí que? Home, curruncho. É conferencia, que... Merda. Que tal? Ladislao? Sí. Que necesito que metelles os cartos de... Que sacaches polo pendello máis polo prado. Ah, os cartos. Non os mandei porque aínda non tive tempo, pero... Fame moita falta, home. Como me dixeras que estabas podre de cartos, eu... Tá calado, Ladislao, tá calado que lle che van a oír, home. Non nos escuita ninguén, Mira, necesito que mos teñas preparados para hoxe, oístese? Que che fai falta? Os cartos, home, que vai ser, home, para ti? Ah, os cartos. Vou coller o avión esta noite e xa vou para aí para Portosás. Pero a que vas vir agora a Portosás, neno? Porque quero pasar o Nadal aí, alojo. Pero o Nadal? Sí, o Nadal, sí, que ten, lo? Pero desde cando celebraches ti o Nadal? Eu que sei, Ladislao, entrou unha pena por dentro que non é... Xa. Morriña, este lavaras, carai. Como está de moda agora todo o mundo ten morriña, non? Será morriña ou saudade, eu non sei o que é. Mira, Ladislao, que máis ten? Eu vou para Portosás e apunta, ti que te importa? Vale, nada, xa falamos aquí. Ti ten os cartos preparados, Veña. Hala, corto que esto traja queda justo. Hala. Santa Plácida bendita mí. Anselmo, espera. Ai, hola, que sorpresa. Estaba dando unha volta. Toma, isto é teu. Vexo que xa tomaches unha decisión. Sí. Quero que me poñas neste dedo. Logo, iso é un sí.